no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Ola, moi boas, unha semana máis damoslle a benvida a unha nova edición de Informar que ven cargada de oferta cultural e de ocio. Estaremos falándolles do incremento da oferta de cruceiros pola ría e tamén de numerosas festas gastronómicas que se celebran esta fin de semana, como a da Xouba en Rianxo ou a do Percebe en Aguiño. Estes temas e máis, hoxe aquí en Informar. Comezamos. A demarcación de costas en Galicia investirá preto d'1 millón de euros no inminente arranxo do paseo marítimo de Esteiro. A Xunta amplía a oferta dos minicruceiros costeiros polas rías de Galicia para esta campaña 2017-2018. Nova visita real á Escola Naval de Marín. Desta volta, Felipe VI entregou os reais despachos aos novos oficiais da Armada. Os xubilados de Rianxo terán que abandonar os baixos da confraría. Unha sentenza vén de dar a razón ao opósito sobre o uso do local. A sentenza obriga ao Club de Xubilados de Rianxo a abandonar os baixos da confraría que dende hai anos veñen utilizando como local social. Deste xeito, o opósito poderá recuperar este local para o que xa se teñen plantexado diversos usos. Uso tiñamos previstos varios desde un principio, pero foi o hándicap ese de que tiñamos a eles ali e non tiñamos forma de poder ejecutalos. Ora, unha vez que de libre o local, si retomaremos os puntos eses, porque a día de hoxe queríamos montarnos unha mini depuradora pequeniña, ter archivador, que a día de hoxe non temos archivador, que é penoso, que unha cofradía non tiña un archivador propio, e varias cousas máis tiñamos intención de levar a cabo, pero bueno, temos que esperar igual a que Puertos ejecute esta orden e non vamos a facer os traballos con eles dentro, en principio. A sentenza non é firme, pero semella improbable a presentación dun recurso. Dende a directiva do opósito entenden o malestar no seo do club de pensionistas por ter que prescindir destas instalacións. Que non é plato de bo gusto que a xente jubilada de Rianxo teña que deixar ese local, pero que a día de hoxe quen está pagando ese local é a cofradía. O Ayuntamiento xa ten destinado un local para eles, e o que terán que acatar é a sentencia dun juez e non lle queda outra que deixar o local libre. A espera de que Portos execute a sentenza, a intención do opósito é reclamarlle ao ente autonómico danos e prexuizos dos últimos anos, nos que a confraría estivo pagando un local do que non podía facer uso. Non sei Puertos a idea deles se vai recurrir a sentencia ou non vai recurrila, pero bueno, non sei que si vamos a facer pedirlle a Puertos daños e perjuicios dos últimos anos polo tema de que nós estamos pagando un local cando non tuvemos uso del. Nos vamos a reclamar, ya sei que canto máis alargue isto, máis vai ter que pagar Puertos por non ejecutar esta orden. Satisfacción no seo do goberno muradán ante o inminente arranxo do paseo marítimo de Esteiro, no que a demarcación de costas investirá preto d'1 millón de euros. A alcaldesa María Xosé Alfonso confía en que nas próximas semanas se inicien as obras de remodelación do paseo marítimo de Esteiro, unha obra por a que levan agardando dende hai tempo, xa que a infraestrutura presentaba un avanzado estado de deterioro. Que estamos felices de que por fin se mova algo no tema do arranxo do paseo de Esteiro de Esteiro. Dende que chegamos foi un dos temas nos que máis traballamos. Cada 15 días aproximadamente falamos co xefe da demarcación de costas, con Rafael Eimil, para asegurar
o arranxo dese paseo de Esteiro e por fin a cousa vai por bo camiño, non? E o que tivemos pois foi a confirmación de que efectivamente todo aquilo que o xefe de Costa Rafael Eimil me iba dicindo, que se estaba redactando o proxecto, que se xa estaba en Madrid, que se o aprobaban, que se estaba en asesoría xurídica, en fiscalización, pois bueno, foi a confirmación de que tal e como me aseguraba el a min e eu aseguraba públicamente, pois que era verdade, non? Entón, bueno, moi contentos de que por fin se vai a arranxar en breve o paseo de Esteiro, pero tamén con moitas ganas de que sexa unha realidade xa. Temos ganas de ver ali a empresa, os obreiros traballando no terreo, porque a verdade é que o estado no que está xa non só a cuestión estética, que neste caso xa é o de menos, senón as condicións de peligro que supón ese paseo para quen intente pasear por el, porque agora xa só se pode intentar, xa nin pasear. O custe da actuación rondará 1 millón de euros, unha cantidade que será asumida pola propia demarcación de Costas, ente dependente do Ministerio de Medio Ambiente. Pois é perto de 1 millón de euros, alrededor de 900.000 euros costa o arranxo do paseo. É un paseo moi grande, e ten moito gasto xa solo a retirada e tratamento das travesas de madeira coas que está o actual paseo, xa solo iso supón un importante gasto, por o que nas moitas conversas que teño tido con Costas me comunican, non? Entón, claro, entre a retirada, a xestión dos residuos que vai a xenerar desfacer o actual paseo e facer un novo, pois chega a case 1 millón de euros o arranxo do paseo de Esteiro. Sanxenxo acollía esta semana a presentación dos mini cruceiros costeiros polas rías galegas, un programa que este ano amplía a súa oferta. Minicruceiros costeiros polas rías de Galicia, ese é o nome do proxecto que este mércores se presentou en Sanxenxo e que se engloba dentro da iniciativa Cruceiros Costeiros de Galicia, unha iniciativa que xorde para promocionar as rías galegas e os seus portos. No debemos de dejar de esforzarnos en ser capaces de poner en valor lo que tenemos, que es que 365 días al año nuestras rías pueden ser navegables. Otros países no tienen esa riqueza y lo explotan muchísimo más. Nosotros tenemos que creérnoslo. Tenemos que, como decía Nava, apostar turismo mariñeiro, sí, turismo náutico, sí, escuelas de vela, todas, plazas de amarre, plazas para el tránsito, todo lo que sea poner en valor en Galicia, porque redundará en riqueza también para toda nuestra comunidad. Este proxecto está impulsado pola Xunta de Galicia a través de Portos de Galicia en colaboración con Turismo de Galicia e a Asociación de Actividades Náuticas, toda unha oportunidade para promocionar os portos e a costa galega, como sinalou a directora de Turismo de Galicia, Nava Castro. Cualquier persona que sale de Galicia y hace un viaje, pues siempre tiene ese crucero al que puede optar, ¿no? Y nos faltaba el poner en valor nuestras rías que nos identifican muchísimo, las rías que dan trabajo a miles y a miles de familias mariñeiras, y aquí lo que se estaba combinando pues era ese turismo náutico con el turismo mariñeiro, y que por ello cuando nos lo presentaron dijimos, por supuesto, vamos a hacerlo. 4 propostas e 6 itinerarios diferentes constitúen oferta para este 2017-2018. Importantísimo descubrir todos los tesoros que ofrece nuestra región, Galicia, y por supuesto también pues poner en valor la Traslatio, que el Camino de Santiago pues es el producto que nos posiciona internacionalmente en cualquier parte del mundo, y que también gracias a esta iniciativa se revive no solo un día al año, sino pues los días que funcionen estos minicruceros, y que nos gustaría que los 365 días del año pues también se pudiesen ofertar, ¿por qué no? Todos aqueles que se animen a realizar algunha das opcións que se ofertan poderán coñecer reconchos de Galicia como o Parque das Illas Atlánticas ou realizar o traxecto que fixeron os restos do Apóstolo Santiago. Para os que queiran saber un pouquiño máis, poden consultar a páxina web www.nauticdestination.org. Hai moitos medios de transporte para chegar á nosa comunidade, en vehículo propio, en avión, en tren, en bicicleta, en autobús e tamén en barco. O presidente de Portos de Galicia fixo un balance dos tránsitos na nosa comunidade, que en comparación co 2016 tiveron un ascenso do 20% no primeiro semestre deste ano.
Conxunto de Galicia, incremento das embarcacións en tránsito primeiro semestre 20%, Rías Baixas 11,3%, Ría de Pontevedra 28%. 2.426 barcos chegaron ás costas galegas no primeiro semestre do 2017. Os portos das Rías Baixas son un dos grandes favoritos na comunidade galega. E destaca porcentualmente o incremento que acada o porto de Pedras Negras no Grove, un 142%, certo é que son plazas moi concretas, se incrementa tamén un 116% o porto deportivo Juan Carlos I de Sanxenxo e un 20% o porto deportivo de Porto Novo. Sanxenxo ten dúas instalacións como de todos é sabido. Hai un pequeno descenso de Combarro, pero tendo en conta que Combarro na comparativa parte xa de niveles moi altos de ocupación desde o punto de vista de tránsitos. Os lugares de procedencia das persoas que viaxan en barcos son principalmente Francia, Gran Bretaña, Irlanda, Alemaña e Croacia. O perfil destas persoas é cunha idade media entre 50 e 70 anos e cunha posición económica cómoda e coñecedores do espazo marítimo. O turista fai unha media de 1,5 noites na nosa comunidade e deixa 200 euros aproximadamente, o que significa que neste primeiro semestre deste 2017 e grazas aos tránsitos, Galicia tivo un retorno económico de 800.000 euros. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Seguimos a falarlles de rutas marítimas desta volta da do Cabaleiro das Cunchas que recalará en Boiro entre o 3 e o 4 de agosto. Por 8º ano consecutivo, a Asociación Amigos da Ruta Marítima do Apóstolo Santiago a Galicia volve a organizar esta travesía, baixo o nome Ruta Marítima ao Cabaleiro das Cunchas. A cita, que co paso dos anos está a adquirir un maior protagonismo, partirá o próximo día 30 deste mes de xullo, dende as instalacións do Liceo Marítimo de Bouzas, en Vigo, para percorrer en varias etapas unhas 200 millas, rememorando, como é tradición, o traslado do apóstolo. Durante 7 días irán facendo escalas en portos como o de Viana do Castelo, en Portugal, Combarro ou tamén en Boiro. Somos la primera ruta en conseguir la Compostela Náutica y la que ha abierto las puertas a otro tipo de rutas de esta categoría, ¿no? Nosotros, todos los años, lo que hacemos, aparte de lo que es la ruta jacobea, promocionamos el turismo Rías Baixas, promocionamos lo que es el turismo náutico, porque nuestra ruta, que sale desde el norte de Portugal, siempre acaba en aguas de las Rías Baixas. Cada año hay más navegantes portugueses que recalan en aguas de Rías Baixas y van conociendo su gente, su cultura, su gastronomía, y es parte tamén de esta ruta. Como en anos anteriores, Portos de Galicia e tamén o Concello de Boiro colaboran na organización deste evento. Pois nós o vemos, aparte do que é a promoción dese feito cultural, dese feito que ten ese componente xacobeo, o vemos tamén como unha oportunidade máis, sin que desmerezca a razón principal, para promocionar a náutica en esta parte do arco atlántico no que nos estamos. Nós temos que evidentemente apostar por isto porque é unha ruta que nos identifica. A ruta xacobea, o Apóstol, é un emblema de Galicia e eu creo que ademais temos que facer todos un esforzo, como estades facendo vos, como estamos facendo en Boiro e outros concellos que participan neste extenso programa, como pode ser Combarro, San Simón, Vila de Bouzas, as Islas Cíes, dende Viana do Castelo, que temos que potenciar. Dende a organización apuntan a unha participación na proba de máis de 20 embarcacións, tanto galegas como portuguesas.
A xouba en Rianxo e o Percebe en Aguiño serán os protagonistas gastronómicos desta fin de semana. O domingo, aqueles que non teñan plan poderán achegarse a estas vilas mariñeiras para desfrutar do mellor da nosa ría. A xouba de Rianxo converterase nunha das protagonistas gastronómicas desta fin de semana. A festa comezará o venres, aínda que o día grande será o domingo, coa tradicional degustación que este ano cambia de escenario. O domingo, que é o día, por así decirlo, da exaltación popular, pois será moi parecido ao ano anterior e vai a constar por ca arribada da xeiteira en Sete Fogas, na que desembarcarán as xoubas que despois levaremos a carpa, que este ano si cambia de ubicación e que vai a ser no Paseo Manuel Antonio, de cara á Ribeira, cerca da Ribeira, e que pensamos que é un bo sitio, posto que ao ser en domingo tamén temos mercadillo e tamén hai a feira, coincide ca feira do libro, e entonces para que toda a xente poda circular por Rianxo e moverse por Rianxo, estar en todas as actividades o máis cómodo posible. Non será esta a única novidade da festa, que estrea a ruta de tapas a cargo da hostalería da vila, que se prolongará ata o 25 de xullo. Os hosteleros teñen unha ruta de tapas na que van a ofrecer 27 hosteleros un pincho de xouba gratis para todo o mundo que consuma nos seus establecementos, e tamén hai establecementos pois que ofrecen menús nos que incluyen a xouba como unha parte dos seus menús. Entonces, pois tamén se levarán a cabo estas rutas desde o sábado hasta o 25 de xullo. Durante toda a fin de semana serán moitas as actividades a celebrar como complemento á exaltación gastronómica, entre elas o concerto de Treixadura o sábado ás 11 na Praza de Castelao. Dende o Concello apelan aos distintos sectores sociais e empresariais do municipio para que de cara á próxima edición volvan coller as rendas da festa e se impliquen na súa organización. Tamén Aguiño está de festa gastronómica, máis de 1000 kilos de percebe. Esta é a previsión que manexa a confraría para a festa que terá lugar o domingo, día 23. Habilitarase unha carpa na explanada portuaria onde os asistentes poderán degustar, ademais do percebe, produto estrela, cachelos e empanada. A ración de aproximadamente 350 gramos terá un custo de 14 euros e virá acompañada dun agasallo conmemorativo. Vai ser un plato que vai ser máis ou menos sebigrafiado do que é da festa do percebe de Aguiño, da 20 festa do percebe. Neste caso, pois, vai a ir cheo de percebe, máis ou menos contamos cunha ración entre 300 e 350 gramos de percebe, de maneira que vai a cheo. Axudará tamén un pouquiño cos cachelos, como é tradicional, e un trozo de pan. Despois, a parte, tamén temos que falar de que teremos a empanada como tamén é tradicional. A empanada será variada, será de carne, peixe, neste caso atún e tamén algo de bacalao. Os platos serán abundantes, como máis ou menos estamos acostumbrados a ver na festa cando nos a levamos. Bueno, para axudar a infraestructura, pois temos previsto tamén unha empresa que máis ou menos nos vai axudar un pouco no aspecto de levar o que é o tema de carpas e de un pouco de persoal cualificado. Coa celebración desta 20ª edición retomase unha festa que o ano pasado sufriu un parón por mor do enfrontamento aberto entre as confrarías de Aguiño e Ribeira pola explotación do Banco do Carreiro. Superado o conflito, a festa celebrarase con total normalidade, co obxectivo de seguir a promocionar o principal recurso do pósito aguiñense. Eu doulle a noraboa á cofradía, a presidencia da cofradía, por volver a retomar esta festa que o ano pasado quedou aí como un pouquiño aparcada, cousa que a min realmente non me pareceu moi ben, pero, quedando xa estas distancias atrás, pois espero que acuda moita xente como leva acudindo todos estes anos. Na próxima semana farase público o nome do Percebeiro de Honra, unha distinción que pretende recoñecer o labor dos profesionais deste difícil e arriscado oficio. Que nos comprometimos foi a seguir tamén con un acto que eu creo que era emotivo e ademais tamén importante para o que é a festa e para o conocimiento da xente, reconocimiento, perdón,
por parte de a xente daqueles que habían contribuído ao ensaltamento ben da festa ou da propia cofradía, pois continuaremos co que é o percebeiro de honra. Ademais da degustación que dará comezo a mediodía, a festa contará coa animación de grupos de gaitas e pandereteiras durante toda a xornada. O rei Felipe VI volveu visitar a Escola Naval de Marín, esta vez para entregar os reais despachos aos novos oficiais da Armada, coincidindo coa festividade do Carmen. Por segunda vez en pouco máis dun mes, o rei Felipe VI presidiu un acto na Escola Naval Militar de Marín. Primeiro foron os actos do 300 aniversario da Real Compañía de Gardamarines e agora a entrega de reais despachos aos novos oficiais da Armada coincidindo coa festividade do Día do Carme. O rei pasou revista ao batallón de alumnos e saudou as autoridades civís e militares presentes. Ademais, fixo entrega dos 196 despachos e a xura de bandeira de 67 alumnos de primeiro curso. Felipe VI aproveitou a súa presenza en Marín para visitar o buque Juan Sebastián Elcano, que estaba atracado no peirao da Escola Naval, un acto que concluiu co himno da Armada e o tradicional desfile do batallón de alumnos. Con esta visita real chegamos ao remate do noso informar desta semana. Lembren que estaremos de volta o vindeiro xoves á mesma hora aquí en Canal Rías Baixas. Non nos fallen. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.